Hoxe estou en Pontevedra e veño a coñecer a un Yorkshire que se chama Kiko Hernández. Con ese nome non quero saber o carácter que ten. Chámome Marta. Hola, boas, son Jorge. E Kiko para min é como se fora meu fillo. Kiko Hernández, apelido e todo. É cousas da miña nai que lle gusta moito a televisión, é fanática de Kiko Hernández. E Totolino? Ai... Pois levamos xuntos 11 anos. Cumpleaños feliz. Era unha cría dunha cadela que tiña a miña irmán. Vimos todo pa él. Hola, mi ratolino. Kiko pa aquí, Kiko pa ali, era o bebé, era o fillo, era o neto, era todo. Nené. Ay, el besito. Hai 3 anos, creo que pasou unha cousiña que a este non lle fixo Moita gracia. moita gracia, non? O nacemento da miña filla. Con Triana, non sei se é porque ten celos dela. Mi celoso, que es un celoso. Sempre que Triana se achega a min, el bótaselle. E aí a túa reacción... E apartalo. Me gustaría mellorar coa axuda de Jorge que non lle ladre principalmente a miña filla. Se alguén che pregunta cantos fillos tes, 2, Kiko e de Triana. Triana. Así me gusta. Primeiro está Kiko antes que Triana. Como? Sí? Sí, porque a miña filla dentro de uns anos podese defender. El da igual que teña un ano que tiña 20, teño que defender eu, porque é pequeniño, porque é isto. A ver, quero a miña filla, que isto vai sonar aquí que quero máis o canto a filla, non, a miña filla é miña filla, pero, como digo eu, el chegou primeiro, levou máis anos comigo. Ya soy feliz. No quiero más, ya soy feliz. A hora de sacalo a pasear... A min gustame leválo solto, porque obedéceme bastante, pero é inevitable o ladrido a outros cans. Kiko ladralle ás personas, aos cans, a todo ser vivinte. É igual que cando vai contigo que cando vai con túa nai ou aí hai algunha diferencia? Con ela tamén lle ladra, se pasa algún can, ladralle. Pero non tanto, porque a miña nai é máis recta, xa con unha mirada el xa entende todo. A miña nai desde o primeiro día dixolle aquí non e aquí non. Cando queda solo, como se comporta? Eu escoito, cando pecho a porta e vou no ascensor, escoito que queda ladrando, tipo chorando. Podría ter un poquinho mellor de ansiedade por separación? Pode ser. Podría ser? Eu sei que cando o deixo solo, así son eu, el chora e chora. Si é miña nai, por exemplo, non. Que pasa cando ti arrancas? El vai correndo aí á entrada da porta da cociña, rasca, porque eu escoito rascar. E escoito tamén como ladre, como chora. E non sei se queda moito tempo ladrando ou non. Penso que Jorge pode me axudar a ese apego que teño con el, bueno, que ten el máis ben comigo, a que non o pase tan mal. Trouxen unhas camariñas, vale? Que as vamos a colocar para ver eses puntos de ansiedade, de se rasca a porta, o tempo que está ladrando e demais. Nos marcharemos e a volta miraremos os vídeos, sí? E marcaremos unhas pautas para poñer a solución. Bueno, Quiquiño, eu marcho, vale? Ti non podes vir comigo. Veña. Marta fai un drama cando ten que deixar só a Kiko. Tú non vienes, vale, Quiquiño? Yo vengo ahora. Pasa o mal, cando se separa de min. Despedirse do can como se fose acabar o mundo é un error. Vengo ahora, vale? Venga, vete pa tu camita, corre. Vamos a ver... Hola, Kiko. Ai, mira o que ben está. Hola. Que tal? Sí. Bueno, parece que non o pasou moi mal. Veremos. Vale, miraremos as cámaras. E aquí o principio que decías ti. Sí que se pon na porta. Sí, sí. Vale, rasca un pouquichín. E vemos que deambula un pouquiño.
algún ladridiño máis ao aire. Sí. Vale, sí que está un poquinho incómodo. Creo que Marta non está pasando nada ben cando ve nos vídeos a Kiko ladrar. Pero a mí non me gusta deixar a Kiko só. Eu, se pudera, levábao para todos os sitios. Se acaba de deitar. Perfecto. Casi, bueno, son 20 e pico minutos aínda facendo algunha protestiña. Nunca me imaginei que fora tanto tempo. É verdad que me doeu. Isto ímolo corresir polo ben de Marta e Kiko. É bastante tempo, pero non está no punto de poder decir que teño unha ansiedade por separación. Non creo que sexa unha ansiedade por separación. Eu creo que máis que nada é unha protesta. Entón, o que vamos facer é axudarlle a liberar un pouquiño o estrés e relaxarse cando marchemos. Unha das cousas que vamos facer é darlle un masticable, algo que poda morder, vale? Vamos a probar a darlle un pouquiño de pan a ver como come. A ver se lle valdría como snack para masticar, sí, porque Kiko ten unha peculiaridade, non? Ten 3 dentes. A verdade é que o pobriño con 3 dentes, o cacho pan vai durar un montón de tempo. É importante que mastique, non queremos que engulla, senón que se entreteña, que se pase o ratiño, pois ese de estar pensando en que ti te vas, pois estar aí, o que está facendo ahora, que está facendo perfecto. E o que vamos a facer tamén son saídas curtiñas. Marcharías, vale, 2-3 minutos, non máis. Volvemos. Iremos aumentando non linealmente. Pois se ahora marchamos 3 minutos, despois marchamos 10, pero despois marchamos 2. Porque se facemos lo lineal, o can cada vez se vai ir estresando máis. Ui, cada vez tarda máis. Sí? E podería volver outra vez con eses ladridos. Se Marta traballa saídas da casa pouco a pouco, imos ver resultados seguro. Hola, o sea que está Triana, ¿qué tal? Vale, aquí é onde ocurre esa reacción de Kiko hacia con ela. Triana. Sí. Se eu estou na cama mirando unha película ou lendo un libro, ele está comigo, ela chégase por calquer motivo, e a primeira reacción dele é ladrarlle, é botárselle, porque se lle bota. Eu creo que él se siente inseguro, ¿sí? Cando ve esa aparición de Triana, ¿sí? Se siente inseguro pola invasión que fai ela ao ser unha nena. Kiko que o que fai? Responder a eso para que se alonse. Que vemos aí? Que Kiko ten inseguridades e uns medos o que lle poda pasar ou o que che poda pasar a ti. Entonces, cando ocurra esta situación, se Kiko está aquí, aparece Triana, e Kiko ves que vai a reaccionar, non esperamos a ese punto de reacción, senón o punto que ten Kiko de tensión. Aí en ese momento xa cortamos esa reacción sen reforzar, vale? Vale. Nos levantamos e nos separamos da cama. Kiko, unha vez escoita a Triana acercarse, xa se pon alerta. Triana! Moi bien, levántate. Aí está, esa está perfecta, ¿sí? A mínima reacción de Kiko, levántaste e nin te movas. Ahora, lárgate. Aí está, perfecto, ¿sí? A ver, a pauta que me deu de dicir tes que te levantar e deixar a Kiko e a Triana e ti marchar, a verdade é que nunca se me pasou pola cabeza. Fíxate, xa hai un poquinho de tensión. Aí, larga. Aí está, moi bien. Vendo así as primeiras reaccións, noto que sí, que pode ser que o problema son eu. Non son eles, son eu. Os dous, en ese sentido, fíxate que entenderon moi ben o ti te vas e eles se quedan como que pasou aquí? Pois non pasou nada. A maioría de donos de cans o que fan é reforzar conductas non desesadas. Fíxate como el te pide ese mimito, vale, non lle vamos a reforzar inicialmente ahora ese mimito, despois dun ratito, como ahora, sí podrías dar caricias. Ahora estamos aquí tranquilos e relaxados e sí che podo dar esa caricia. Eso sí, importante, intentar sí facelo todos os días, vale, polo menos unha vez, porque senón vais a olvidar do exercicio, vale? Estaría estudiando po examen, sí? E non vale que estudie po examen, queremos que o meta na cabeciña e que non se olvide. Vale. Estás animada para facelo? Por suposto. Chega o momento do paseo. Casualmente teño aquí un cestiño coa súa roupa. Cóntame que todo isto. Teño 2 arneses, que este é o diario. Ajá. E despois teño o dos paseos importantes, como o de hoxe. Arnés de domingo e festivo, coa súa pajarita. Que me dera a min ter o armario de Kiko. Esto cóntame que é de Navidad. Que non o quero nin mirar. El tamén ten dereito a estar disfrazado, non? Kiko, ¿qué? ¿Estás
estás bonita, Este é o pixama de inverno. Xa son incómodos os pijamas pros humanos, imaginadevos pros cans. Estas cousiñas, por exemplo, que vemos que deixan libres un poquinho as articulacións, se realmente ten frío, non estaría mal. Vale. Tema de arneses, sí, mentre sean funcionais, perfecto. E despois teño aquí os patuquiños. O que me faltaba por ver, patucos. Dame pena, que mollas patiñas. Con isto van a estar incomodísimos, podense chegar a facer dano en algunha uña. Nin se vos ocorra poñer patucos, os cans non os necesitan. Da igual que chova ou faga frío. Xuro que non lles vou poñer máis, só pa foto. Ah, é a miña nai. E a tua nai? Sí. Boas. Anda, buenas tardes. ¿Qué tal? Que llego de trabajar, tengo un calor. Hombre. ¿Puedo descansar un poquito? Descanse un poquitinho, sin problema ningún. Despois de ver as reaccións de Kiko, medo me dá sair fora. E o que me ibades comentando é que según ides dando paseo, Kiko de vez en cando vai ladrando por aí, non? Sí. Mira, perros grandes ya se volve loco. Eu penso que é porque crécese, síntese un can grande. Sería o contrario, síntese un can pequeno e tense que demostrar. Que é grande. Polo tanto, a reacción vai ser moito máis escandalosa. Kiko é un can inseguro e con moitos medos. Pero veña, vamos a seguir o paseiño. Bien. Vale, seguimos. Esperad un momentiño, porque a ver se consigo que nos boten unha man. Pasear a Kiko é cada día un reto, cada día unha aventura, a ver con que nos vamos a topar hoxe, Hola. a quen lle vai ladrar, a cantos cans. E así podemos traballar con Kiko. Sí, sin problema. Vale, dádame aquí un momentiño. Sí. Veña, graciñas. Nada. O primeiro que vamos a facer con ele é cambiarlle a correa, vale? Vale. Vamos a darlle un poquinho máis de espacio. Vos quedades por aí, nin vos movades, vale? E nos vamos a facer o mesmo paseo cara alá, pero vamos a intentar que Kiko non vaya directamente como foi desa maneira. Vamos a darlle a opción de ir ao can ou buscar salida, sí? Vale. Vamos andando. A ver como reacciona Kiko. Fíxate, eu vou intentar que non vaya cara ao can, siga andando, siga andando, siga andando. Mira, non lle deixo avanzar cara ao can, siga andando, siga andando. Moi bien ese. Chamoume bastante a atención, porque eu sempre o deixaba quieto por se o quería cheirar ou se o quería saludar. E non, cando xa lle ladra un can, o que teño que facer é marchar con el. Ese pequeno bloqueiño e nós seguiremos avanzando, sí? Seguimos avanzando. Aí o temos, moi bien, pequecho. Sorprendeume bastante. Vendo que está facendo moi ben a conducta, vamos a reforzar. Como? Con comida. A solución para Kiko é darlle espacio e premiar as boas conductas. Se el decide pasar completamente dos cans, nós o que faremos será premiar. Moi bien. Toma, pequecho. Ai, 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 que rico. Importante, premiar a conducta de non ladrar, sí? E darlle sempre unha escapatoria para que teña esa opción. Jorge púxonos moitos deberes e vámonos seguir a rajatabla. Marcho de aquí con esperanzas de que Kiko, cando volva, cambie moito. Graciñas. Creo que ahora nos toca a nós descansar un pouquiño. Vámonos. Vámonos. Venga.